Porto do Son é un dos 116 concellos que conforman o Plan de Vixilancia e Control da Vespa Velutina. A Xunta de Galicia, a través de diversas consellerías e departamentos, promove non só a dotación de recursos, senón tamén a formación das agrupacións e entidades locais para facer máis efectiva a erradicación desta especie invasora. Entendemos que a formación é importante. Primeiro, saber como é a evolución desta vespa, como se vai desenvolvendo, e despois tamén cales son os momentos, como ben decía o alcalde, decir, o traballo de primavera é fundamental, porque cando teñen esos niños primarios que son pequenos, que son máis accesibles da retirada, por iso tamén é importante, porque todos os responsables que van a facer ese traballo sepan tamén como esa evolución e cando son os momentos mellores de retirada. En total, se fixo entre o ano 2016 e 2017 33 cursos de formación que foron dirixidos a 1.229 técnicos. Precisamente a directora xeral de Gandería entregou ao Concello de Porto do Son unha pértega modular que permite acceder aos niños secundarios en altura. O ser modular vai permitir, en función da altura que necesitemos de traballo, ir engadindo diferentes elementos hasta chegar ao niño que queremos tratar. Vamos a poder insertalo cun atomizador e aplicar un insecticida no interior do niño. Dende o Concello destacaron a importancia da colaboración cidadá con máis de 40 avisos de detección de niños recibidos no que vai de ano. No ano 17 sacamos 202 nidos retirados, dos cales 12 foron primarios. Xa no ano 18, no que levamos retirado 43 nidos, dos cales 21, casi doble, xa son primarios. Nos alpendres, onde deixamos a leña, en sitios onde non solemos pasar, suele haber nidos primarios. Son pequeniños, máis ou menos 10 centímetros de diámetro, e suelen estar postos en sitios que non solemos ir ali, non comúnmente. Debaixo da uralita é moi común. Este material súmase aos equipos de protección individual e as trampas que xa entregou a Administración a concellos, grupos de emerxencia e apicultores.